aquí se tortura como la dictadura. Aquí se tortura como la dictadura. Aquí se tortura como la dictadura. Xa non é de recibo estas cargas policiais que estamos sufrindo, que estamos outra vez recuperando, que nos recordan tempos anteriores, sino que se produce un punto de inflexión moi importante e nos parece dunha gravedade enorme o feito, efectivamente, de que unha persoa poida ser detida, incomunicada e maltratada durante toda unha noite na comisaría de policía simplemente por estar apoyando unha movilización convocada polos comités de Navantia e Poligal, en este caso para reclamar un dereito fundamental que é o seu dereito a traballar. Hoxe estamos aquí para denunciar o caso do compañeiro Pintos, que no exercicio dun dereito fundamental a liberdade de expresión e manifestación, acompañando solidariamente os compañeiros e compañeiras de Navantia e Poligal na demanda de traballo, tamén dereito básico e fundamental, foi detido dentro dunha actuación policial desmedida, sen sentido, e provocada polos señores do PP e máis en concreto polo alcalde Xosé Manuel Rei e o deputado Diego Calvo. A actuación que rematou co compañeiro nas dependencias de comisaría onde sofreu un maltrato continuado contra a súa integridade física e moral. Iso só ten un nome, tortura. Desde logo, amigas e amigos, se este goberno do PP pensa que con estas medidas nos vai amedrentar, todo o contrario, reafirmámonos máis no camiño desa bella consigna: contra a represión, movilización. Porque se algo temos gravado na memoria desta comarca, onde só pasaron poucas décadas desde o derramamento de sangue dos traballadores na defensa da democracia, é que a liberdade ten un custo, que saiban que estamos dispostos a enfrontar. Non nos enganemos, un Estado de Dereito débil é a mellor garantía dun Estado social en retroceso. Son vasos comunicantes, e eles saben ben que cuanto máis baixa o nivel do vaso das liberdades fundamentais, máis baixa o nivel do vaso dos dereitos sociais. Home Volta, o Partido Popular, pois acaba de sacar público unha reforma do Código Penal, no sentido de que vai a poder na práctica do tipo de manifestación que se dá na rúa, nos bancos, etc. Penas, incluso de cadea. Suspectable, era suspectable, foi un sonato que pedía a primeira darse, o único que pedía a primeira darse é que estamos xa no camino de unha nova parte da República de Sabemos perfectamente que é o que se busca, que non é outra cousa que atar, digamos, a sociedade, porque eles son conscientes que toda esta política de recortes que se están a facer, que todas estas políticas do neoliberalismo van a ir evidentemente acompañadas de unha gran movilización e unha gran contestación a nivel social. E o que se pretende na práctica é erradicar un dereito tan importante, tan básico e tan elemental, que é que se poida producir esa contestación na rúa, esa movilización e xustamente a policía, o poder económico e utilizando a policía, digamos, para ese fin, o único que pretende é crear medo, crear pánico e de alguna maneira imposibilitar que ese feito, digamos, necesario desa contestación para derrotar este tipo de políticas non se poida facer, ou cando menos se fai, que a xente realmente vaya con medo, digamos, a ese tipo de actos.